Thank you.
Jeffrey Davis al vibráfono. Darren Barrett a trompeta. Myron Walden, saxo tenor. Vicilio da Silva, guitarra. And Mark Whitfield Jr., a batería. Quería agradecer ao Concello de Pontevedra por facer este festival tanto tempo e bueno, creo que son un público maravilloso e quería tamén dedicarlle un pouco este concerto a columna vertebral de todo isto, a Luis Carballo e ao Seminario Permanente de Jazz de Pontevedra, que gracias a estes proxectos pois poden ocurrir cousas como estas. Gracias unha vez máis, vamos tocar o último tema e espero que vos gustase o concerto e seguir disfrutando do festival. E bueno, ao final habrá discos para comprar, se queredes llevar esta música para casa, e nada máis. Gracias a todos por vir e seguir disfrutando.